unha experiencia entre pais e fillos, compartir algo diferente, sobre todo aproveitar agora o tempo de Antroido, e bueno, foi un curso unha experiencia que me gustou, sobre todo por os materiales que son materiales que temos en casa, foriñas, mermeladas, agua, é dicir, cousas que se poden facer na casa, non é algo especializado, e para compartir cos nenos algo distinto, e a verdad, pois, é moi divertido. Bueno, penso que o pasamos todos genial, a verdade é que tanto os pequenos como os pais, os papás, é dicir, foi unha experiencia, penso que moi positiva a todos os niveles. Os papás moitos se marcharon dicíndome hasta o ano que ven, o sea que hai posibilidades, penso que sí, a experiencia foi moi bonita. Bueno, eu penso que foi algo pues, bastante sorpresivo, ¿no? Porque cando falamos con maquillaxe de caracterización, xa de buscar un personaxe, de crear uns volúmenes e tal, pues un se vai a cousas moi sofisticadas, non? Como látex e cousas así. Entonces a min o que me gustaba era buscar algo pues, que aportara unha información que logo na casa pues, co meu fillo pues, podo facer ou entre eles, non? Entonces me pareceu, por un lado, moi bonito por ser algo factible a hora de poder facer logo na casa e ver o versátil que é un elemento que a priori pues, non asociamos.